Continuamos y en esta ocasión nos vamos a acercar hasta Amoeiro para saludar a su alcalde, José Luis González. Hola, ¿qué tal? Muy buenas. Hola, ¿qué tal? Hola, Cristina, buenos días. ¡Qué susto! Ahí estás. ¿Cómo estás, José Luis? Ben. Pues con algo menos de chuvia parece ser, pero que nos dé un poquinho, pero moi boa esta chuvia que nos deu. En parte facía falta, non? Sí, bueno, sí, despedimos a César, ya se nos va. Que tuvemos ainda fai pouco aquí un pequeno incendio. Pequeno non, que foron 7 hectáreas ao final. Pero cando foi? Pois a semana pasada. A semana pasada. O venres, a semana pasada. Bueno, a verdade é que este verán foi moi complicado, moi duro, Sí, foi bastante complicado. En todo, sobre todo na zona esa que a nós, de momento, gracias a Dios, tocamos madeira, pero non nos veu como a zona toda de Monterrey, zona tamén hacia Pontevedra, máis ou menos Ribadavia, Carballadavia, esas zonas todas foron bestiales. A verdade que foi desolador todo. Pois tocamos hoxe de temas da actualidade desta zona. Que che parece si nos comentas? Porque este é un concello que está crecendo, non? Pois sí. Hoxe faltan os 39 personas para empadronarse para que cheguemos aos 2.500 habitantes. Para nós é un luxo que a xente se acorrega moito, porque, bueno, tamén hai que reconocer que os servicios é esencial, ter o servicio nun concello é esencial. E nós, sinceramente, estamos crecendo porque temos un concello, un centro de salud con 2 enfermeiros e 2 médicos, cousa que hoxe o que é o tema de salud está moi complicado. Temos tamén un colexio que viñeron 2 profesores novos, hai 3 anos, por ampliación de nenos, que en 6 anos nacen 72 nenos, nos que lle damos un cheque de natalidade de 1.000 euros, directos do concello. Despois xa tamén temos todos o que son o entorno do concello, pois hai un banco, hai ferreterías, hai farmacia, parafarmacia, clínica veterinaria, funerarias, ferretería, almacéns agrícolas, supermercados, cafeterías, cousas que o que pide a xente para poder vivir aquí. Despois os servicios tamén, podes dicir, Cristina, que temos en tema de deporte, pois estamos agora arranxando o campo de fútbol, que probablemente para o mes que ven xa este terminado. Entonces estamos facendo tamén unha escoliña, cousa que atrae a xente. Temos unha pista de pádel que ten moita afluencia. Temos un gimnasio que sí que é verdad que abrimos agora a principios de ano, tamén a súa afluencia, empezamos con moi pouca xente, con 70 personas, pero é que agora hai 150 e pico usuarios. Eso parece que non, pois gusta ya a xente ter este tipo de servicios para que poda vivir aquí, xente xoven sobre todo. A ver, indudablemente, si queremos que a xente vaya a vivir a un lugar, hai que darlle ese tipo de servicios e coberturas, non? A xente non quere complicarse a vida. Correcto. Sobre todo tamén, sabes o que nos influiu moito a nós? O tema da fibra óptica. A fibra óptica fai uns 4 anos aproximadamente, despois da pandemia, pois conseguimos tela casi o 100%. Bueno, o 100% tuvose exactamente pois hai 3 anos. Pero empezamos despois da pandemia coa fibra óptica e iso sí que se valorou moito, o poder vir aquí a vivir. Claro, porque moita xente hoxe en día isto é esencial incluso para traballar dende a casa, teletraballar, non? Correcto, eso era por lo que estábamos, bueno, tamén temos outras cousas esenciales, por exemplo, eso é esencial xa, eso está claro, pero outras cousas que tamén estamos loitando é por o transporte metropolitano, que ben sabedes que xa se leva 3 décadas, e parecía ser que este ano, a ver, estábamos aí, reunímonos todos os grupos políticos, os alcaldes limítrofes da zona da ciudad. Bueno, a ver, estamos aí loitando todos. A ver se po ano que ven temos unha sorpresa e podemos os concellos que están limítrofes á cidade que teñamos ese servicio. Que é algo tamén moi esencial para nós. Bueno, contame, a nivel de actualidade local tamén, en que estades traballando agora en catro a infraestructuras e demais? Pois mira, hoxe estamos rematando a Casa da Cultura, que temos unha Casa da Cultura que estaba deteriorada,
polo tema do tellado, porque levaba moitos anos sin reformarse, bueno, o tellado que estaba con a obrelita moi antigua. Estamos con ela, é unha subvención directa de cultura de 48.000 euros. Estamos la rematando ahora, que queda renovado todo o alumbrado, tema de carpintería, albañilería. Despois tamén estamos hoxe co campo de fútbol, como te dicía, terminando tamén, que é unha obra de 475.000 euros. Despois vamos a empezar unha obra dunha humanización dunha plaza en Parada de Amoeiro, chamase a Plaza da Concordia, unha subvención directa de 90.000 euros da Diputación. Estamos cun plan de camiños da Xunta de Galicia que se empeza mañá tamén, con 800 metros de largo de pavimentación de aglomerado. Tamén estamos cunha obra de saneamento entre o Concello de Coles e o Concello de Amoeiro, unha zona que lle chaman as Lameiras, que non había saneamento. Por a zona de Coles repercute a unha casa e a unha residencia de ancianos, e por a zona de Amoeiro repercute a 11 vivendas. Eso trata-se dunha obra complexa, porque ao final temos que bombear unha fosa, bombear uns metros que son 800 metros aproximadamente. Eso é complexo, porque ten un gasto moi cotío, un gasto e a vez un mantenimento. Pero, bueno, o servicio facía falta porque era esencial, era unha das cousas que tan pronto como entramos aquí no Concello era algo esencial para esta xente, porque a día de hoxe o saneamento ten que estar en todos os sitios. E iso que ainda nos queda algunha vivenda que temos que buscar solución. E despois tamén estamos cunha obra de Plan Cooperou en Priorato Bacurín, facendo a acera e máis pavimentación. Decidimos facer a acera porque transita moita xente maior, é unha zona que une Ourense con Bóveda, a verdade é que é un enlace da cidade co Concello, e despois é de paseo, moito de paseo, porque decidimos facer unha acera para que a xente este con máis precaución, con máis tranquilidade a hora de pasear. Esas son as obras que temos a día de hoxe. E para nós, para este Concello, que sempre xestionamos miserias, porque os Concellos pequenos, a verdade é que hai que dicir... Falo moito co alcaldes e alcaldesas de Concellos pequenos, e todos, dime o mesmo, hai que rascar moito, chamar a moitas portas, non? Moito. Sí, porque, vamos a ver, tú queres crecer, pero os gastos que hai nestes Concellos, dos impuestos, pois xa van para eses gastos. A hora de crecer, tens que ter o que tú dices, petar, rascar. Nos, o que te digo, estamos gestionando miserias a veces. Bueno, pois ao fin, para conseguir pero o traballo ao final, pois agradecese, claro, o esforzo, a xente, pois, veo. Para conseguir realidades non queda outra. Pois nada, moitísimas gracias, como sempre, José Luis. Moi ben, Cristina, por moitas gracias a vos. Por atendernos, por abrir precisamente a porta do Concello, neste caso de Amoeiro. Xa falamos, se che parece, en vindeiras ocasións. Para a vosa disposición.